Pareceme ben. Quén é? Non adivinhades. Déanos algunha pistiña máis. Estades lentiñas, O de alguén que fixo ben a humanidade investigando. Fleming, o da penicilina. Nada de cantantes. Eu falo dun home que busca novos ingredientes para a cociña. Ah, Carlos Arguiñano. Que Arguiñano? Falo de min. Eu penso que estaba ben claro. Clarísimo. É que non deu pistas abondas. Faltoulle dicir que tamén é candidato ao Premio Nobel. É que non tedes nada que dicir da miña idea. Sí, foi unha revelación divina ou levou un golpe na cabeza, xefe. Pensades que non son tan merecedor dunha rúa como ese Castelao ou un tal Cervantes? Xusto. É que teñen eses que non teña eu. A ver. Inteligencia. E aparte diso? Cultura. Xa, e que máis? Prestixio. Vale, vale. Cando vos cansedes, paramos, eh? Xa ves, Miriño, esa idea túa é unha tolería. Sabed o que vos digo? Que vou recoller sinaturas para que vexades canto me queda xente. A ver, quen quere asinar para que lle poñan o meu nome á rúa? Un a un, por favor. Que éxito! Vou correndo a encargar máis bolígrafos. Traidores, trabade la man que vos dá de comer. Será en defensa propia, Miriño. A ver, ti, Pailán, queres asinarme? Xa lle asinei o abogado. Vai rañala, papón. Penso convencer a xente e conseguir máis apoios que a ninguén. Convencer a xente, claro. Subo a buscar a escopeta. Tuto vas a escachar coa risa. E logo? O parvo do abogado anda pedindo firmas para que esta rúa lle chamen Rúa da Xustiza. E sabe lo mellor? Non, que? Que a xente lle asina. Hai que ser idiota. Sí, por iso lle asinei eu. Por idiota. Ti tamén me cajo no mundo. Estácesme a facer todos un bocoi. Será un boicot, Pereira. Iso. A min gústame Rúa da Xustiza. Que problema tes? Da Xustiza. Non me compares con Rúa do señor Pereira. Do señor Pereira? Teño méritos de sobra. Para que te encerren. Ti non gobernas, miro. Peña. Hola. Ah, hola, Paula. Ti non lle asinarías a teu pai? Polo do nome da rúa? Non, ando algo enfadada con ele. Ah, moi ben. Daquela, bota aquí unha firmiña. Para que esta rúa leve o nome que merece. O teu nome? De momento, sí. O da estatua a cabalo, deixámolo para máis adiante. Síntocho, pero xa mandei un e-mail ao concello para que sexa a rúa de Marilyn Monroe. Ah, redemo. É que ten esa que non teña eu. Menos bigote, ten de todo. Ten de todo, ten de todo. Reverendo. Ah, miro, a ti quería verte. Ah, vostede non será deses que votan por Rúa da Xustiza. Non, precisamente por iso quería verte, polo das asinaturas. Non me diga que buscaba a miro polo das asinaturas. Claro, cantos máis mellor, todos temos que axudar. Por fin un que pensa coa cabeza. Ande, padre, bote un risco aquí. Quen? Eu? Se o que quero é que asines ti para lle chamar esta rúa Rúa da Fé. Eh? Ah, que bonito. Precioso. Verdade, Pereira? Me cajo no monte Sinaí. Miro. Esta rúa tense que chamar Rúa do señor Pereira. Como me chamo, señor Pereira. Si, home, é porque non Rúa das Vacas Tolas. Nesta vila non hai sensibilidade. Por que non probas en Disneylandia? Ali moitos animais teñen unha rúa. Miro, vai á caixa e Cantón che actualice esta libreta. E lévalle este bocata para a hora da merenda. Si, o carallo 29. Por que teño que ir eu? Porque se non vas polas boas, irás polas malas. Vale, vale. Iso é o que eu quero. Que me expliquedes ben as cousas. Penélope. Penélope, ten la crema bronceadora. Vou che botar unha pouca. Este sol das Bahamas eche moi malo. Penélope. Sí, señor director, estaba señor director traballando. Son eu, Piollo. Ah, xa podías escoller outro momento, fozón. Estaba con Penélope Cruz. Que inoportuno. Inoportuno. Seguro que Penélope Cruz non pensa o mesmo. Que queres? Necesito que me axudes. A xente non quere asinar para que a rúa leve o meu nome. Ajá, e que queres que faga eu? Unha redada? Bo, a xente non ve as miñas virtudes, está cega. Pois que vayan ao oculista. Xa cho dixen, miro, non che van dedicar unha rúa. E por que non? Porque es un pailán, un analfabeto e un burro. O Cid Capador tampouco sabía escribir, non por iso... Non me marees. Que traes aí? O bocata para merendar. E a libreta de parte de Balbina. De tortilla. A miña irmanciña non se esquece de min. Hoxe merendo antes. Quieto aí, macaco. Que? Ou me axudas co da rúa, ou non volves comer de violín.
Acabaros as paellas, as nécoras e a tortilla. E como queres que te axude? Ti saberás, mona. Para algo terás ese cabezón. Ui, que carallo, cuñado. Nestes casos complicados hai que tratar directamente coa administración. Vou pola escopeta. Non, animal, nada de violencia. Quieto aí. Ah, se cadra, o meu amigo do concello, Leandro Vilanova, pode facer algo. Quen? O que chiquito vas multa? Si, veña, ti vai probar que xa irei eu, eh? Vale. Ei, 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 ei. O bocata. Non era para comelo eu, oh. Foi un despiste. Chao. Chao. Vilanova. Hola, son Antón. Que tal? Sí. Eu aquí, aburrido na oficina. Claro. E pensei, canto tempo sen falar con Leandro. Ai, sí, sí. O meu cuñado meteuselle na cabeza que quere unha rúa co seu nome. Bo... Que se quere tamén unha capela na catedral. Que gracioso, Leandro. Unha firmiña para que os do concello lle dediquen a rúa a unha muller. Gracias. Non te esforces en recoller firmas, malpocada. Vexo que vostede xa desistiu, en vista do éxito. Non o necesito. Para que o saibas, teño un contacto o máis alto nivel. Será o antenista. Miro, vou ao súper. A ver se te portas como unha persoa. E por que como unha persoa? Non podo seguir como ata agora. Polo menos trata de ser un animal doméstico. Ah, contigo quería falar. A ver se lle quitas a Miro da cabeza iso de lle poñer o seu nome á rúa e deixa de facelo ridículo. Tranquila, estou traballando para que deixe esas trapalladas, irmanciña. Ah, moi ben. Ala. Ata logo. Falaches co teu amigo, miñoca. Tiveche sorte, cuñado. Vilanova parece predisposto. Pobriño, e vai estar moito tempo na cama? Bo, predisposto, burro, non indisposto. Ah. Quere dicir que nos vai facer ese favor. Daquela xa teño rúa. Non corras tanto, Miro. Nestes casos de alta política convén engraxar a maquinaria. Que maquinaria? É linguaxe administrativa. Tese que mandar un detalle a Vilanova. Ah, un detalle. Chegará cunha foto dedicada? Si, sí, a da primeira comunión. Ah. Pero ti es parvo. Un detalle a poder ser de porco, un lacón, uns chourizos, a ocasión me non merece.